Bueno, os días empezamos rematado a reunión ordenaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos temas máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro acordo, a proposta da Consellería de Facenda, seguindo o anunciado na rolda de prensa do Consello anterior, tomamos unha medida para poder aplicar plenamente un dos logros no apoio ás familias con fillos en idade escolar. O 70% do alumnado de etapas obrigatorias está recibindo en Galicia algún tipo de axuda para libros ou material escolar. Saben que este curso escolar pusemos en marcha unha medida que vai ter a súa efectividade cando comece o prazo de declaración da renda para que as familias poidan desgravarse nesta declaración pola compra de libros de texto ou material escolar. O obxectivo, os beneficiarios rondarían a 60.000 familias e un dos requisitos, o principal, era que se gardasen as facturas dos tickets e das compras e, como ocurre en calquera outra desgravación, os pagos deberían realizarse por tarxeta ou por algún medio electrónico para garantir e acreditar a trazabilidade de todo o proceso. O certo é que demos por feito, como se veu erroñamente, porque había familias que descoñecían este último requisito, que, insisto, está recollido en disposicións legais e, excepcionalmente, como anunciábamos, en esta ocasión tomamos un acordo, que foi ora que quero dar conta, para que poidan desgravarse, insisto, excepcionalmente este ano, as compras que se tiveran feito en efectivo por aquelas persoas que descoñecían este requisito. Por lo tanto, hoxe o Consello da Xunta de Galicia aprobou o proxecto de lei, en necesario estaba, dado que a necesidade de facelo, de acreditalo mediante algún tipo de transacción electrónica está nunha lei, temos que aprobar unha lei, un proxecto de lei polo Consello da Xunta que excepcione este ano e que permita ás familias que pagaron efectivo material escolar poidan facer tamén a desgravación na declaración da renda por estas compras, sempre que, por suposto, cumplan o resto de requisitos respecto aos umbrais e os límites para acollarse esta desgravación. A intención é tramitala no Parlamento por sistema de lectura única, procedimento máis rápido, de xeito que xa poida estar en vigor antes de que comece a campaña da renda e as familias, todas as familias que incurriron nestes gastos e cumplan os requisitos, incluídas, insisto, excepcionalmente este ano, as que pagaron en efectivo, se poidan acoller a desgravación e ter un aforro conxunto e a estimación que facemos neste primeiro ano da medida, xa digo, ao redor de 60.000 familias e un aforro de ao redor dos 6,5 millóns de euros. Outro asunto, en materia de educación, neste caso anterior á proposta da Consellería de Facenda, esta é a proposta da Consellería de Educación, hoxe aprobamos o decreto de oferta pública de emprego para este ano 2026 da Consellería de Educación. Estamos falando de convocar 1.600 prazas en 42 especialidades. A maioría delas, o 87%, serán de novo ingreso, de acceso libre, e 213, o 13% restante, polo sistema de promoción interna. Destas novas prazas, outro desglose, terán, por suposto, no extracto de acordo todos os detalles, pero por dar algún detalle máis, 852 para profesoras de secundaria, estou falando das prazas de novo ingreso, acceso libre, 476 para mestres de primaria e 60 para formación profesional. No caso da promoción interna, ese 13%, o 100% se refire a prazas de ensino secundario. Con esta nova OPE que os aprobamos, un ano máis esgotamos a taxa de reposición que fixo o Goberno Central, é un 120%, é dicir, que por cada 100 prazas que queden vacantes por xubilación, a Xunta convoca 120 novas prazas de profesorado. Por lo tanto, seguimos reducindo as ratios profesor-alumno de acordo cos compromisos adquiridos e incrementamos o número de docentes a pesar de que está baixando a matrícula. Algún dato máis, especialmente reforzamos áreas que consideramos claves, como atención á diversidade do alumnado, incrementamos nun 46% as prazas para mestres de audición, linguaxe e pedagogía,
Aumentamos tamén as prazas en idiomas, por exemplo, 229 para inglés, que son 45 máis que na OPE anterior, ou 54 para francés, que son 32 máis. E tamén incrementamos as especialidades nas que estamos observando nos últimos anos que se esgotan as listaxes de sustitutos para interinidades e, por exemplo, convocamos 35 prazas para docentes de latín ou 14 en FP para profesores de soldadura. Como dende hai uns anos, e para darlle facilidades a todos os opositores, xa concretamos tamén as datas dos exámenes. A primeira proba vai ter lugar o 20 de xuño e a previsión é que o proceso remate un mes despois, o 19 de xullo. E todo isto facemos, aparte para dar certeza e facilitar a preparación, co tempo necesario para que as persoas que aproben, que obteñen a súa praza, xa se poidan incorporar no curso escolar que empezará no mes de setembro. Coas que convocamos hoxe van ser 21.700 as prazas de profesorado que convocamos dende o ano 2009 e isto sigue mantendo a Galicia como a comunidade autónoma de todo o Estado con menor taxa de interinidade nas prazas de docentes. Outro acordo da Consellería de Educación, a proposta da Consellería de Educación, no eido das súas responsabilidades en I+G+I, e dentro do Plan de Investigación e Innovación Horizonte 2027, que aprobamos hai uns meses, máis de 1.300 millóns de euros, seguimos facendo convocatorias relacionadas con este plan global e un dos obxectivos deste plan é seguir impulsando a investigación no eido empresarial, a investigación que se fai nas empresas. E hoxe o que fixemos foi aprobar a distribución de casi 23 millóns de euros en axudas para apoiar 37 proxectos de investigación en 138 empresas galegas. É a resolución do programa chamado Nexos, a primeira vez que se convocaba era neste ano, e o que aprobamos é a distribución definitiva desas axudas por orde de 23 millóns de euros. Este programa o que exixe é que, dai o nome Nexos, é que haya varias empresas colaborando entre elas, como mínimo 3, máximo 6, e, ademais, a maioría teñen que ser pequena ou mediana empresa, e procuramos apoiar as investigacións nos eidos que neste momento consideramos estratégicos, economía circular, fabricación avanzada, agroalimentación e saúde. Por lo tanto, seguimos desenvolvendo ese plan global de 1.300 millóns de euros e con este acordo apoiamos, como decía, a investigación nas empresas de xeito asociado. Decía que teñen que ser entre 3 e 6 as que se asocien para acceder a estas axudas que hoxe distribuímos. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe, nas súas competencias de mobilidade, hoxe aprobamos unha declaración de PIA, de Proxecto de Interese Autonómico. Afecta o futuro aparcadoiro para camións que se vai construir no enlace de Balsa, no Concello de Vigo, no entorno de Balaídos, que busca nunha zona dun intensísimo tráfico de camións, moi cerca están instalacións de Stellantis e outras industrias bastante grandes e que será moito tráfico. Con este aparcamento, a partir de agora, ata de agora non tiña un espacio os camións, vai ter 70 prazas para que poidan aparcar dun xeito seguro, ademais non comprometer a seguridade viaria, ata agora tiñan que facelo en lugares peligrosos para a seguridade viaria. A obra vai a executar a zona franca de Vigo, logo desta declaración que fai o Consello da Xunta de Galicia, serán 2,2 millóns de euros para dar un servicio aos transportistas do que ata de agora non dispoñían. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Vivenda, hoxe aprobamos construir unha nova senda pionil ciclista. Esta vez vai ser no Concello de Outes, en paralelo á estrada AC 550, 1,3 millóns de euros, 2,3 kilómetros de longitude para unir o núcleo rural de Viro co casco urbán do Concello de Outes. A previsión é licitar as obras este mesmo ano, logo de aprobar o comezo do expediente administrativo, e o prazo de execución serán 12 meses dende que se inicien.
Entra agora en acordo do sector primario, hoxe o Consello da Xunta de Galicia ratificou, e logo esta ratificación elevarámoslo ao Goberno Central para que os traslade a Europa, as alegacións que o Consello Galego de Pesca adoptou respecto ao reparto co que estamos en contra, consideramos injusto, que se fixo hai pouco, polos ministros de Pesca, o reparto de cotas de pesca para o ano 2026. Consideramos que nin é equilibrado, nin é axustado á realidade actual de cada especie. Dende logo, se se aprobara así, por eso elevamos estas alegacións, provocaría perdas millonarias de moitos millóns de euros para o sector pesqueiro galego. Hai tres especies que suscitan especial preocupación: a sarda, o lirio e o abadeso. No caso da sarda, o tope máximo é moi perxudicial para Galicia, se estima que podría ter un impacto negativo no sector pesqueiro de ata 40 millóns de euros. No caso do lirio, sería un impacto importante, menor, 11,3 millóns de euros, e ademais hai un risco que esta limitación das cotas supusera que os mercados habituais que van seguir demandando esta especie empecen a suministrarse con lirios, con produtos pesqueiros ou lirio doutros países con menos garantías e con máis facilidades para facer esta exportación. E no caso da abadeso tamén hai unha perxuízo económico claro, demandamos volver ás cotas asignadas no ano 2022 e 2023 que Galicia naquele momento deu por válidas. Por tanto, agardamos, trasladamos logo desta ratificación ao Goberno Central estas alegacións para que, a súa vez, as eleve novamente o Consello de Ministros e agardamos, ademais, de acordo tamén cos compromisos que nos manifestaron oralmente, que as defendan coa contundencia necesaria. Galicia xógase moito, a decir, estamos falando dun impacto de máis de 50 millóns de euros sobre estas tres especies. Non hai que esquecer que somos unha das principais potencias pesqueiras regionais de Europa. Sigo no sector primario, pásome a medio rural, hoxe fixemos un doble acordo. Primeiro, a primeira é tomar coñecemento do balance da campaña da política agraria común do ano 2025. Vaise pechar a efectos de pagos e a súa contabilidade en xuño deste ano, pero neste momento xa están desembolsados, é dicir, xa os beneficiarios da PAC aquí en Galicia xa recibiron o 90% das cantidades que lles correspondían. Queda simplemente un 10% a efectos de xustificación, pero o prazo non remata ata que remate o mes de xuño. E, ao mesmo tempo, aprobamos xa a apertura do prazo para solicitar axudas da Política Agraria Común da PAC para o ano 2026. Publicarémolo esta mesma semana no Diario Oficial de Galicia e poderánse pedir as axudas ata o 30 de abril. Isto, por lo tanto, manexamos con eficacia en prazo as cantidades das que se dispoñen e, ao mesmo tempo, estamos especialmente preocupados e activos para que se manteñan unhas axudas fundamentais para Galicia. Saben vostedes que se está falando no seo da Unión Europea de reducir incluso ata un 22% as cantidades actuais da Política Agraria Común, da PAC, estes fondos, e, ademais, dotalos dunha carga burocrática a maiores que dificulta moito a súa xestión, as administracións, a Xunta de Galicia, por suposto, pero tamén os beneficiarios, e, por lo tanto, pedimos que seguiremos traballando. Outro día tiñamos unha reunión con dos organizacións representativas do sector primario, onde falamos do Mercosur, pero tamén falamos da importancia de seguir unidos neste tema e evitar tanto a reducción como as novas cargas burocráticas que se anuncian e, por lo tanto, traballaremos para liderar e estar en cabeza destas reivindicacións que plantexan ou que imos plantexar a maioría das comunidades do noroeste de España. Cambio de acordo, hoxe a proposta da Consellería de Medio Ambiente, o Consello da Xunta de Galicia ratificou as alegacións e as consideracións que a Xunta de Galicia elevará frente á pretensión ao período de consulta pública que coñecimos hai pouco que quere abrir o Goberno Central para modificar o regulamento da Lei de Costas. Saben vostedes que despois dun longo traballo, logo da oposición
total do Goberno central a que Galicia asumira as súas competencias en materia de xestión do litoral e logo da sentencia do Tribunal Constitucional e logo da sinatura co ministro correspondiente, Galicia empezou a mediados do ano pasado a asumir plenamente as súas competencias en materia de xestión do litoral. Bueno, pois advertimos que o pasado 4 de febreiro o Goberno central iniciou, hai que dicir, pola porta atrás, non ten outra maneira de denominarse, un trámite de consulta pública para modificar o Regulamento Xeral de Costas. Sin previo aviso, sin convocar antes unha conferencia sectorial, un documento moi xenérico na web do Ministerio, pero que anuncia o inicio deste proceso e, ademais, dá un prazo mínimo, 15 días, para presentar alegacións. Xa intentou, no seu momento, o Goberno Central facer isto, no ano 18 e o 24, modificar o Regulamento da Lei de Costas, de xeito restrictivo. Os dous intentos fracasaron e ora volve a facer un intento máis coa especial gravidade de que o fai despois de que Galicia asumira as competencias que ora se verían claramente limitadas se este regulamento fora adiante. Interpretamos que o que se pretende en realidade é modificar a Lei de Costas vía primeiro modificar o regulamento, que depende só do Goberno, necesitaría unha maioría no Congreso, e, despois de modificado o regulamento, intentar modificar a Lei de Costas, é dicir, volver a unha regulación restrictiva, como a que había no ano 2022, como a que a Xunta de Galicia interpreta que non debería ser así, además facendo dun xeito non asustado ao dereito, primeiro a lei e despois o regulamento, non o regulamento e despois a lei. A regulación que, xa digo que só temos agora mesmo esa consulta pública anunciada na web, pero todo indica que o que se pretende é recortar as concesións das prórrogas, endurecer os requisitos para instalar un negocio no litoral e ampliar o dominio público marítimo terrestre, limitando a propiedade privada, económica e industrial e despreciando todos os controis que estableceu a Xunta de Galicia para garantir cumprimento da normativa, pero ao mesmo tempo, como temos dito moitas veces, garantir a vida económica e a vida das persoas no noso litoral. Por lo tanto, hoxe vemos de ratificar as alegacións que Galicia presentará o día 19, igual que fixemos nas anteriores ocasións que non prosperaron as alegacións a esta consulta previa, baseándose en 3 puntos principais. Que non se pode modificar un regulamento antes de modificar a lei, está prohibido no noso dereito, que deberíamos ser informadas das supostas exigencias da Comisión Europea nas que se basea, parece ser, esta pretensión de modificar o regulamento e, por último, diremos tamén que estamos ante unha consulta feita unilateralmente sen achegar prácticamente detalles, solo apuntando as pretensións que se buscan con esta modificación do regulamento. Por eso, ratificamos estas alegacións e, por suposto, informaremos das posibles consecuencias a todos os afectados, concellos, cadea, mar e industria e intentaremos facer unha fronte común defendendo as competencias que Galicia asumiu logo de ganalo no Tribunal Constitucional. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Emprego, hoxe aprobamos destinar 5 millóns de euros a unha nova edición de axudas para seguir promovendo o cooperativismo, os sistemas, as empresas de economía social dun grande éxito en Galicia. Temos un nivel de asociacionismo cooperativo moi superior á media nacional e o obxectivo con estas axudas é lograr incorporar 340 novos socios en alrededor de 160 cooperativas, é dicir, para favorecer que cooperativas que xa existen aumenten o seu número de socios. Non é a primeira vez, como decía, que convocamos estas axudas, dende que o facemos, 7.000 persoas se incorporaron a cooperativas e sociedades laborais. 2 acordos en materia de vivenda, como casi todos os consellos. O primeiro é destinar 1 millón de euros para que as comunidades de propietarios de edificios de promoción pública, é dicir, construídos pola Xunta de algún tipo de protección social, poidan facer reformas. Que reformas queremos financiar? Pois para facilitar a accesibilidade, construir rampas, ascensores, mellorar os servicios xerais de todo o edificio, auga, gas, electricidade, telefonía, mellorar illamento, sistema de calefacción, en definitiva, 1 millón de euros para axudar
a que os propietarios de vivenda pública promovida pola Xunta de Galicia poidan facer reformas de interese xeral nos seus edificios. E outro acordo en materia de vivenda é destinar algo máis de 5 millóns de euros, 5,2, para comprar 80 vivendas para facelas públicas e poñelas en alugueiro a precios accesibles, a precios sociais. Onde van estar estas vivendas? 41 na provincia de Lugo, 11 na de Ourense, 3 na Coruña e 3 en Pontevedra. Parte destas vivendas están adquiridas a Saref. Teño que decir, ou temos que decir, que con moito coste e prácticamente ahora faise imposible. Queríamos, a intención da Xunta de Galicia, aparte de construir vivendas, era tamén poder adquirir estas vivendas deste fondo para poder facer o que estamos facendo. Cando fai falta facer reformas, varias destas será necesario facer reformas, se farán, cando non xa se poden poñer directamente en alugueiro a precio social. Bueno, últimamente nos temos dirixido a Saref e estamos obtendo a resposta de que a comercialización para este tipo de adquisicións está bloqueada. Entendemos que para poñelas a precios máis de mercado, non o entendemos moi ben, pero a Xunta de Galicia agora mesmo ten prácticamente pechada a vía de poder adquirir a Saref vivendas para reformarlas cando é necesario e poñelas en precio social. Destinamos estas 5,2 millóns para 80 vivendas, pero agora mesmo estáse facendo francamente difícil nos últimos tempos e non entendemos por qué. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos destinar un ano máis 8 millóns de euros para, como complemento autonómico ás pensións no contributivas. É un complemento extraordinario para os beneficiarios deste tipo de prestacións, ao redor de 36.000 persoas en Galicia, e é un pago único, que se fai sin necesidade de que o beneficiario solicite, é dicir, o recibirá directamente, non é necesario ningún trámite, e logo desta aprobación recibirán estas cantidades antes de que remate o primeiro trimestre deste ano. Dous acordos en materia de sanidade. O primeiro lévanos a invertir 19,4 millóns de euros, que son 4 millóns de euros máis que na edición anterior, coa intención de seguir contratando no ámbito da sanidade pública persoal investigador e persoal dedicado a traballos científicos, é dicir, non traballos puramente clínicos, sino traballos científicos de investigación que redunden, lóxicamente, no traballo da sanidade pública. Isto, por un lado, contratar 60 novos investigadores e, ademais, seguir nas tarefas de formación continua do persoal sanitario, especialmente médicos. Actualmente hai 1.600 científicos e científicas traballando na sanidade pública, ahora poderíamos contratar 60 máis, e manteremos, ademais, o sistema de contratos competitivos, é dicir, que sexan atraíntes para que persoal que está investigando noutros eidos da sanidade pública ou non, noutros lugares, veña a facelo a Galicia e seguiremos desenvolvendo a carreira investigadora. Isto respecto á contratación de persoal para investigación científica na nosa sanidade. E, ademais, decía, este acordo ten outra parte que é seguir traballando na formación continua para os sanitarios. A idea é, nos 3 próximos anos, celebrar 7.000 cursos e otorgar ata 350.000 certificados oficiais acreditativos desta formación. Outro acordo en materia de sanidade, un acordo importante que se refire a unha zona sanitaria que atenda a 70.000 pacientes. Estou falando da Mariña Lucense e das reformas no Hospital da Costa, en Burela. Xa se fixe unha primeira fase de reforma, xa está rematada, 12,5 millóns de euros, e ora acometemos, foi o que se aprobamos, a segunda e terceira fase da reforma que está proxectada de xeito conxunto no Hospital da Mariña. Van ser casi 34 millóns de euros para aumentar 3.000 metros cuadrados máis a superficie actual. Con esta ampliación e a ampliación que veu da primeira reforma, o hospital vai ter un 50% máis de superficie da que tiña inicialmente cando foi construído. Imos ampliar un 50% o espacio de urxencias e do PAC, do punto de atención continuada.
Vanse renovar as instalacións do Hospital de Día, de Medicina Preventiva, de Paliativos ou de Hospitalización a domicilio e haberá tamén melloras nos quirófanos ou nas áreas de rehabilitación, nas áreas de REA, ademais de construir unha zona de docencia, un salón de actos e un área de mantemento. 33,6 millóns de euros nestas novas fases de ampliación do Hospital en Burela, do Hospital da Mariña, do Hospital da Costa. Último acordo, que explicará a conselleira máis polo miúdo, ten que ver co desenvolvemento dun dos obxectivos principais, se me permiten o principal, que buscaba a Lei de Recursos Naturais de Galicia, que era que os proxectos enerxéticos que se acometan na nosa terra en Galicia redunden en beneficios sociais e económicos directos para as persoas e as empresas que están no entorno. Para iso pusemos en marcha RDG, a Sociedade Mixta de Recursos de Galicia, que, dende que comenzou a actuar, tuvo varias actuacións. A última acaba de formalizarse é a compra do Parque Eólico de Mondigo por valor de 75 millóns de euros. Un parque que xa está traballando, xa está xerando enerxía con 11 torres eólicas e que ocupa os concellos de Ribadeo e de Trabada e tamén a liña de evacuación percorre o concello de Barreiros. Pois ben, hoxe dimos luz verde a unha medida que impacta directamente, como decía, nos veciños da contorna. Tamén teremos medidas para as empresas, pero a de hoxe, que afecta aos veciños, vai supoñer que todos aqueles que vivan nun radio en torno a 2 kilómetros destas instalacións eólicas verán reducido a súa factura enerxética, a que pagan todos os meses nun 80%, é dicir, pasarán a pagar un 20% respecto ao que estaban pagando a toda hora. Por lo tanto, decíamos que este era o objetivo da Lei de Recursos naturais e, por iso, isto que queremos seguir facendo faise aínda máis incomprensible as oposicións e os problemas que estamos vendo, os obstáculos, o último, ese recurso anticonstitucional para impedir as repotenciacións que unha lei aprobada polo Parlamento Autonómico decidira para Galicia e que tamén terían un impacto en todas estas medidas, un impacto, por suposto, positivo. Pero para explicar máis polo miúdo, dou a palabra á conselleira. Ben, bo día. Grazas, presidente. Como dicía o presidente, o Consello da Xunta ven de analizar e dar luz verde a un informe que cremos que ten unha dimensión máis alá dunha mera operación económica da sociedade RDG. Trátase desa compra por parte de RDG do Parque Eólico Mondigo, un parque que comprende, como tamén mencionaba o presidente, os concellos de Barreiros, Ribadeo e Trabada na provincia de Lugo. Mondigo convértese así na primeira infraestructura eólica que é propiedade íntegra de RDG. Que significa? Significa que imos ter un recurso natural galego, que é o noso vento, que pasa a estar a disposición directamente da cidadanía, ao servicio da cidadanía, a través dunha sociedade que ademais é representativa de Galicia, porque recordemos que está constituída por capital 100% galego, ou ben de empresas galegas e tamén da participación que ten a Xunta de Galicia na sociedade. A operación formalizouse tras un proceso competitivo de venda, é dicir, RDG participou en libre concorrencia, foi un proceso, ademais, a nivel internacional, e RDG conseguiu impoñerse nese proceso e facerse con esta infraestructura. Isto é relevante porque a día de hoxe o parque podría estar en mans de calquera outro operador global e mesmo non galego, pero, sen embargo, queda, como dicía, en mans dun operador 100% galego e que, polo tanto, vai orientar a enerxía que saia do parque aos galegos e o interese xeral. Mondigo é unha instalación moderna que conta con 11 aeroxeneradores, 49,5 megavatios de potencia instalada, ten unha produción anual estimada de 131 gigavatios hora ano, e xa está, como mencionaba tamén o presidente, en funcionamento. O importante da infraestructura é que vai ter un retorno 100% da enerxía producida, vai retornar a Galicia.
ben sexa os veciños da contorna ou tamén, o anticipaba o presidente, a través do plan industrial que poremos a continuación en marcha e que pretende pois tamén abaratar a través de PPAs os prezos da enerxía ben a industrias da contorna, ben a industrias e empresas de sectores estratégicos. Pero o que hoxe coñecemos polo Consello da Xunta é esa bonificación de ata 80% que se levará a cabo ás familias que se atopen, ou os fogares que se atopen nesos 2 kilómetros de radio ao redor do parque. Como vai ser o procedemento de solicitude? Bueno, nos próximos días habilitarase unha páxina web específica desde a que os cidadáns poderán solicitar o acceso a este programa. Para tramitar a solicitude vai ser moi sinxelo, tendrán que subir as facturas eléctricas de meses anteriores e tamén pois verificarase que a vivenda do solicitante se atopa efectivamente dentro dese radio establecido. E as solicitudes pois serán analizadas por RDG para comprobar que se cumplen os requisitos. Os descontos vanse aplicar a través das empresas comercializadoras de electricidade que ou ben decidan colaborar co Parque Eólico do Mondigo na xestión do programa ou ben a través dunha comercializadora propia de RDG que será unha das compañías que vai ofrecer estes descontos. Co cal, pois, en canto se presente a solicitude por parte dos cidadáns e se comproben os requisitos, comezarase o devengo dos descontos que, como digo, se materializarán a través de comercializadoras colaboradoras ou da comercializadora de RDG. De todos os xeitos, o próximo venres eu mesma desplazareime con responsables de RDG á zona para falar e dar toda a información aos tres alcaldes e, posteriormente, RDG manterá reunións informativas coa veciñanza e tamén repartirá información. Como poden ver, esta non é unha mera declaración de intenciones, senón que é unha medida concreta, inmediata e, ademais, cuantificable. O dicía o presidente que esta é unha das medidas, quizáis a fundamental, que está incluída dentro desa lei de beneficios sociais e económicos dos proxectos que aproveiten recursos naturais na nosa comunidade autónoma, pero que pretendemos con RDG é servir de exemplo e abrir o camiño para os restantes operadores privados que entendemos que deben de continuar neste camiño de retorno social dos beneficios. Quero poñer en valor o esforzo investidor que se está facendo en Mondigo fronte a outro tipo de infraestructuras. Hai que ter en conta que trátase dun parque que non ten ningún tipo de axudas estatais, como no caso de outros parques, e que aplica o desconto directamente na factura da luz das persoas beneficiarias. Isto, polo tanto, é o primeiro caso que se dá en Galicia, que un parque sen ningún tipo de apoio público e que, ademais, aplique de xeito directo a través da comercializadora estes descontos é o primeiro caso que espero que sexa pois, o primeiro de moitos, non solamente parques de RDG, senón tamén de calquera comercializadora privada que se una e aplique a lei de beneficios. Isto demostra que Galicia, a través da Xunta e das empresas galegas, cando participa directamente na xestión dunha instalación eólica, pode orientar con maior intensidade os seus beneficios cara ao territorio. E, polo tanto, significa que RDG, como figura que nace desa lei de beneficios, é unha figura que pode ser de utilidade e que pode servir para o fin para o que foi creada. Esta é unha política moi clara, un modelo eólico que saben que queremos para Galicia que permita, de algún xeito, que a política enerxética, a política industrial e a cohesión territorial sexan un só obxectivo e que, polo tanto, a enerxía non é unha finalidade en se mesma, senón que está ao servicio do crecemento económico de Galicia e da mellora do benestar dos cidadáns. O dicía o presidente nun contexto de parálise económica, eólica neste sector, en Galicia. Esta operación tamén creo que lanza unha mensaxe política clara que en Galicia non renunciamos á transición enerxética, pero que queremos facelo con equilibrio, con seguridade xurídica e, sobre todo, con retorno social. E imos seguir traballando porque cantos máis parques se poidan desenvolver agora mesmo en Galicia, canto máis enerxía haxa tamén con esa repotenciación da que falaba o presidente, pois máis pronto poderemos chegar a eses beneficios que esperamos impacten nos fogares galegos e na industria.
Ábrese, polo tanto, con este acordo de hoxe unha nova etapa para Recursos de Galicia, conta xa con enerxía propia e poderá avanzar con esa comercializadora para ofrecer precios estables e precios vantaxosos tanto para as familias como as empresas galegas. E creemos que aquí se fai toda unha declaración de principios no sentido de que os recursos naturais dos galegos deben xerar riqueza en Galicia e que esa riqueza debe traducirse nunha mellor calidade de vida para a cidadanía galega. Nada máis, moitas gracias. Sí, conselleira, para que a xente que reciba a noticia, terán que cambiar entón de operadora, que información se lles vai a transmitir? Será posible que teñan os descontos con calquera, nos non queremos obrigar a xente a que traballe coa comercializadora de RDG, por eso ofrecemos ás comercializadoras que traballen na zona que se poidan adherir ao programa. Certo é que é voluntario para elas, co cal, a opción da comercializadora de RDG sempre vai estar aí, pero se as comercializadoras que están agora mesmo traballando se adhiren, o cidadán poderá ter o desconto con a comercializadora habitual, pero teñen que adherirse ao programa para poder efectuar o desconto. Dende cando vai estar activo este desconto? Dende que factura? Entendo que entón está botando a andar esa comercializadora que anunciou xa hai tempo a Xunta. Este é a súa primeira acción, digamos, e non sei se ten nome xa esa comercializadora. Sí, dende que factura, dende o momento en que se notifica por parte de RDG que efectivamente se cumplen eses requisitos, que son ben poucos, non, que está no radio do par, que se presentan as facturas, aí xa se devenga o desconto. Co cal, a partir de aí, e con independencia de a xestión que se faga coa comercializadora, se ten dereito ao desconto dende o momento, se devenga o desconto dende o momento que se recibe esa comunicación de RDG dicindo o fogar en concreto que cumple os requisitos. Efectivamente, este é o comenzo desa comercializadora que, como saben, comenzamos a traballar, é complexo, é un procedimento largo e, por iso, comenzamos con anticipación a crear a comercializadora para que no momento no que existise enerxía e xa propiedade de RDG, se pudese traballar con ela. Eu creo que o nome da comercializadora debe ser a Sociedade de RDG a que o anuncie, de acordo? Pero é a primeira operación, sí. Listo. Pois gracias. Bo día, presidente. Dúas cuestións, unha en clave xudicial. Dicía a presidenta da Audiencia Provincial de Lugo que son necesarios máis medios para o bo funcionamento da xustiza. Non sei se a Xunta está facendo todo o que pode e considera que o Goberno Central fai o mesmo. E, por outra banda, quería preguntarlle, Augas de Galicia impuxo unha multa ao Concello de Santiago por unha vertedura nas obras da depuradora. Din dende a Corporación Local que un castigo excesivo porque no rango de sancións se optou pola máxima, que hai un certo interese político. Como valora estas declaracións? Grazas. Sí, bueno, saben que durante moitos anos, ademais, tiven as responsabilidades de medios da Administración de Xustiza no Goberno galego e sempre fui un convencido de que sempre van ser necesarios máis medios, pero creo que os avances, especialmente en Galicia, así teñen recoñecido todos os actores en materia de modernización, de infraestructuras judiciais, de pedir durante moito tempo que xulgados que a cuxa creación renunciaban unhas comunidades autónomas que viñeran a Galicia, que nos estábamos dispostos a asumir os costes de mantemento, creo que se avanzou moitísimo. Por lo tanto, estamos no camiño, é unha tarefa inacabada, sen ninguna dúbida. Bueno, acabamos de ver como nesa distribución que fai o Ministerio de Xustiza de adscripción dos novos suíces, hai moitas plazas vacantes en Galicia, a Galicia, dende logo, non lle corresponde, ni moito menos, unha adscripción parella a propia planta judicial e os esforzos que se veñen facendo nos últimos anos dentro do Goberno autonómico. Por tanto, igual que estou de acordo en que hai que seguir destinando medios, creo non, estou convencido de que a maioría dos
actores xurídicos en Galicia están convencidos de que aquí os esforzos que se fixeron foron bastante superiores a media dos que se teñen feito a nivel estatal e, sobre todo, nas zonas que dependen directamente do Ministerio de Xustiza, porque saben que isto é unha competencia das poucas competencias que non están asumidas totalmente por as comunidades autónomas e hai zonas onde todavía sigue sendo territorio ministerio. Respecto á segunda pregunta, mire, que non é nada novo, esta manía especialmente do BNG e dos seus responsables de desacreditar a tarefa que fan os técnicos. Todo este proceso é un proceso que se leva a nivel técnico. Por certo, vende unha denuncia de parte o Concello de Ames foi o que orixina o inicio deste proceso coa súa denuncia. E, polo tanto, eu que diría a alcaldesa é que corrixa a situación en vez de perder o tempo buscando motivacións políticas onde non as hai en absoluto. Dúas cuestións. A primeira é que a súa compañeira en Extremadura, María Guardiola, deu unha entrevista na que afirma que defende o feminismo que defende Vox. Quero lle preguntar se vostede está de acordo con isto, tamén defende o feminismo que defende Vox. Por outra banda, vostede dixo a semana pasada que o nome da deputada no Congreso, Ana Vázquez, era un bon nome para unha posible candidatura en Ourense. Quero lle preguntar se hai que entender entón que esta posibilidade contaría coa súa simpatía e, sobre todo, que valora no perfil desta deputada que, bueno, se destaca máis por unhas comparecencias máis ben polémicas, un estilo máis polémico. Gracias. Sí, a primeira, mire, descoñezo realmente o que dixo a presidenta de Extremadura, por tanto, xulgar as súas manifestacións, non sei o que dixo, e as razóns, ni o que dixo, ni por que o dixo. Por tanto, é un pouco aventurado decir eso. Eu, dende logo, teño claro que respecto a todos os temas que teñen que ver con feminismo, vostede falla pregunta neses termos, creo que temos, dende logo, creo no goberno galego e creo no PP de Galicia, bastantes diferencias cos plantexamentos de Vox en algúns dos extremos que defenden, que xa son coñecidos, e, polo tanto, non vou abundar neso. Eu sei a nosa postura, a postura dos demais, os demais teñen que explicala. Respecto á segunda pregunta, bueno, eu dixen que era unha posibilidade no seu momento, cando deamos a coñecer todos os candidatos e candidatas das cidades, pois se coñerá finalmente cales son eses nomes. Dixen que me parecía unha boa candidata, igual que hai outras persoas, mesmo na cidade de Ourense, que tamén podrían desempeñar moi ben ese papel. O certo, e iso é un feito constatable, que o nerviosismo e as descalificacións furibundas de algúns dos probablemente afectados por esa candidatura, do punto de vista de que serían rivais políticos, manifestan ben as claras que moito non lle gustou. Cando a alguén non lle gusta que te poñan un candidato é porque debe pensar que ten posibilidades de ter máis apoios electorais ou restar apoios electorais a quen está criticando. É un feito constatable, polo tanto, aí o deixo. Presidente, unha cuestión. O Supremo rexeitou os recursos presentados pola Xunta de Galicia e a Confederación Miñosil sobre a sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia a respecto do encoro das Conchas. Despois desta sentencia, que, bueno, a do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia falaba como de inactividade ou pasividade, non, por parte destas dúas institucións ante o problema, a cuestión é, despois desta sentencia, se desde a Xunta se valora, pois, facer algún tipo de actuación ou algún tipo de plan para que estas cuestións non se volvan a repetir ou traballe con algún tipo de indemnización ou proxecto para evitar que se repitan. Grazas. Sí, bueno, acabamos de coñecer o pronunciamento do Supremo. Saben vostedes que a Xunta de Galicia tiña outra postura, o Goberno Central tamén, pero non o teño dito moitas veces. As sentencias nos poden gustar máis ou menos, pero nin vou criticar os xuíces, nin decir outra cosa que a sentencia hai que cumplila. Polo tanto, aquí hai un condenado principal, por decirlo, que é o Goberno Central, a Confederación Hidrográfica Miñosil, pero tamén a Xunta de Galicia, que ten que adoptar medidas de tipo normativo e saberemos se outro tipo de medidas, agora que xa o pronunciamento judicial é definitivo. Necesitamos, en todo caso, a colaboración do Goberno Central para analizar e determinar que nitratos proveñen da actividade agraria e cales doutras fontes para delimitar ben a nosa responsabilidade que, en virtude desta sentencia, a temos e, por suposto, faremos de fronte. Estelantis acaba de lograr a conexión á rede de moi alta tensión. Non sei que significa eso para Galicia, se o pode valorar. Gracias. Sí, bueno, eu celebro. Cando hai unha boa decisión, hai que recoñecela. Creo que non deben doler prendas. Por facer un pouco de historia, isto estaba na proposta dun goberno de Mariano Rajoy, que despois o
o actual goberno retirou e que agora volve a recuperar. Cando tuve a oportunidade de ser recibido pola, naquel momento, vicepresidenta Teresa Rivera, foi un dos temas que lle plantexei. Bueno, pois, dixo que se iba a facer e finalmente se fixo. Por lo tanto, eu o celebro, esa rectificación, creo que unha boa noticia. Estelantis, outro día entregábamos, ora estábamos na entrega do vehículo 15 millóns. Estelantis é fundamental, non só polo que supón a fábrica en sí, sino tamén por todo ese ecosistema da industria automobilística que xira en parte en torno a esa factoría. Era unha das demandas que tiñan para garantir a maior productividade e iso sempre redunda na permanencia dunha industria tan importante. Por lo tanto, eu o celebro, agardo, iremos coñecendo, supoño, durante estes días, outras resolucións respecto ás moitas peticións que a Xunta de Galicia plantexou, esta era unha delas tamén, respecto á conectividade e á necesidade de potencia e de enganche a red que teñen moitas industrias que hai en Galicia, as que hai e as que se queren instalar. Por lo tanto, xa coñecemos algunhas, xa se nos dixo, toda unha provincia parece ser que se vai quedar sin conexión para deixar sin conexión unha industria, pero hai outras peticións que agardo que esas, cando menos, sexan atendidas porque supoñen moitos postos de traballo. Por lo tanto, se son atendidas, según pediu a Xunta de Galicia, o celebraremos e se non teremos que lamentalo e ver que medidas tomamos. Moi ben, pois moitas gracias.